Entendemos que a única forma de que haxa unha garantía de calidade para a atención das persoas maiores, as persoas dependentes, os menores e as persoas con diversidade é un servicio público digno, eficaz e de calidade. Así non podemos entender como a Xunta mantén recortados os dereitos do persoal empregado público dende o ano 2012 con suspensión de artigos do convenio. Suspensión de artigos que fan que podan traballar 3 fines de semana consecutivos ou que ni siquiera teñan 2 días libres a semana. Devolvan todos os dereitos que nos recortaron no 2012, que nos den as compensacións por domingos e por festivos. Que fagan reforzo no personal e todos aqueles contratos de fin de semana e precarios que sean a xornada completa. Dun servicio público de calidade, onde están os mellores servicios e para conseguir todos os dereitos que se nos quitaron. O estado de alarma rematou e a Consellería de Política Social sigue tendo persoal trasladado traballando nas residencias privadas. Que custe ten isto para todos, pero sobre todo que custe ten isto para persoal empregado público, que está unhas condicións moi precarias aportando o seu esforzo para beneficio das residencias de monxas, para beneficio das residencias de multinacionais e de fondos buitre.